Barbara McClintock naceu en Hartford, Estados Unidos, o 16 de xuño de 1902 e finou en 1992. Foi unha científica estadounidense que obtivo o Premio Nobel de Medicina ou Fisioloxía en 1983. McClintock estudou na Universidade de Cornell. Súa nai, non obstante, opúñase a que as súas fillas recibiran unha educación superior, pois dificultaría que contraeran matrimonio. Seu interés pola xenética espertou en 1921 durante o primeiro curso desta materia. Doctorouse en botánica en 1927 e traballou no campo da citoxenética, no que se especializou. McClintock finou por causas naturais o 2 de setembro de 1992 aos 90 anos de idade, non deixou descendencia. O seu campo. A citoxenética é o campo da xenética que comprende o estudo da estrutura, funcións e comportamento dos cromosomas. Seus traballos. A finais da década de 1920, estudou os cambios que acontecen nos cromosomas durante a reproducción do millo. Iniciadora da cartografía xenética no millo, puxo de relevo o papel dos telómeros e centrómeros. A súa contribución. En 1931, Bárbara demostrou que a recombinación citolóxica de cromosomas marcados teña correlación coa recombinación de rasgos xenéticos. Durante seus traballos en citoxenética, McClintock descubriu os transposóns, xenes móviles que cambian de posición dentro do xenoma.